Sí, pois estes poemas pertencen ao libro póstumo de Reimundo Patiño, que se chama Bandeiras Neboentas, que é un libro que el escribira no remate dos anos 50, pero que saíu pois contra o ano 92, editado por Espial Maior. Quen es ti, tráxica noite de ollos pechos, derrubada esfinxe pousada, montaña de berros, carqueixa traizoonada, abalante arbre de unllas de ferro? Quen es ti e cal é o teu destino dos ríos de sangue? Que vento espalla os teus fillos polo mar e pola terra? Que cadeas traban os teus dentes e fan silencio o teu berro? Sangue, maínzo, pedra e nebra, por que calas? Cal é ese vento que te axota na sombra deitada? Envisa en ti mesma, estrela murchada, a morte e a vida, ido e vindeiro, fronteira e berro, á túa beira se achan. Os séculos en ti repousan nunha eterna arfada. Ti, silenciosa, namentras os cabalos dos teus fillos a terra aran. E serei vagamundo errante, pra voltar de lonxe polo camiño do vento, pousada á beira dos carballos, e serei ese vello senlleiro que ninguén recoñece de volta ao fogar, muller que xamais estreitarei entre os meus brazos, e irás tendo esquezo da miña sombra, dos meus ollos e da miña noite. Muller, se dentro de moitos anos, cando sexas vella, alguén peta na noite aos teus vidros, son eu da cabalo do vento. Muller, se dentro de mil anos, cando sexas sono, alguén peta na tarde a túa tampa, son eu da cabalo da morte. Logo un cativo poema adicado ao pintor Jackson Pollock. Foi onte, ou mañá, supoño, amigo Jackson Pollock, cando xuntos agardamos polas furnas do vento. Hai un camiño tan estraño para poder remoer os ollos no baleiro.